A todos e a todas. Bueno, como saben, sustanciamos hoxe a moción despois da interpelación que houbo no pasado pleno coa conselleira que hoxe está ausente e que lle parecía que facíamos demasiadas preguntas naquela interpelación, exactamente 23, e que entendía ela como argumentario que carecía de tempo suficiente para explicarnos aos galegos e as galegas o que estaban a facer. Ben, o certo é que nesa diagnose semella que a propia conselleira dicía, non, que parte da análise que facíamos dende Alternativa Galega de Esquerda ela coincidía. Estaba moi preocupada pola situación de desemprego, estaba moi preocupada pola situación de pobreza infantil e estaba preocupada por algunhas das enormes deficiencias que amosaba ou concluía o informe expedido polo Consello Económico Social justamente neste mes de xullo, o propio día 6. Certo verdade que se isto é así, agora digamos que nos toca que o Partido Popular amose pola vía dos feitos esa compartida reflexión, polo menos en parte. Digo compartida reflexión en parte porque o que pedimos nesta moción a traverso de 5 puntos é, digamos que, un plan, como decimos no primeiro parágrafo, de rescate ás persoas ou, se queren vostedes, un plan que centre a súa actuación na denominada emerxencia social. Por tanto, transversal, se me permiten, nunha especie de actuación en 4 puntos. A primeira delas, o que ten que ver coa desprotección social. A segunda delas, o que ten que ver coas rentas de intervención social. En terceiro lugar, o que ten a ver coa pobreza infantil. Supoño que estaremos todos e todas preocupadas por esta cuestión no noso país. E tamén pola situación dos dependentes e das dependentes e, por suposto, tamén con os plans de saúde mental. E digo isto porque o Consello Económico Social foi demoledor, non é un organismo revolucionario, e mesmo tan demoledor que estaría moi ben que isto que do que hoxe presumía pola mañán no debate da magnífica actuación do Partido Popular respecto aos empregados e empregadas públicas, estaría ben que a señora Prado leera ese informe. Leer ese informe porque ese organismo, insisto, que non é marxista-leninista, sinala con claridade, pídelle ao goberno da Xunta de Galicia que non deterioren máis, e leo literalmente para a señora responsable vocera do PP nestas cuestións, pois que non deterioren máis as condicións de traballo do persoal público. Insisto, Consello Económico e Social de Galicia e non provén estas verbas do Grupo de Alternativa Galega de Esquerda. Pero tamén o Consello Económico e Social constataba cuestións relevantes. A primeira delas é que había unha fenda social profundísima no noso país que estaba efectivamente, digamos que, abondando na desigualdade social e permitindo que os máis ricos se fixeran todavía máis ricos e os máis pobres non solamente foran pobres non que foran camiño da auténtica exclusión social. E mesmo falaba con claridade ese informe de que as condicións de vida material da xente eran bastante malas. O interesante, e de aí as peticións que facemos nesta moción, é que con todo e con eso o Consello Económico e Social pedía cuestións bastante sensatas, como é implementar os recursos orzamentarios en varias materias das que pedimos ou instamos nesta moción, que son en sanidade, en educación, en protección social. Ben, pois nestas andamos e isto é o debate que hoxe traemos aquí. Por exemplo, no que atinxe a un dos pontos fundamentais que o déficit que temos respecto da Risga, pois por máis que agora o Partido Popular deixou de presumir da Risga ou mesmo deixou de decirnos que implementou os recursos deses 10 millóns á Risga, porque obvio é, por evidente, que se implementan 10 millóns máis é porque obviamente as súas políticas están conducindo a pobreza, a xente, a exclusión social, e obvio é que temos colas e colas de xente que vai aos comedores sociais ou vai a Cáritas porque non ten nin onde comer. E certo é verdade é que temos unha serie de eivas na propia tramitación da Risga que deberían de ser atendidas por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Por exemplo, datos interesantísimos, tan só se conceden o 58,3% das Risgas frente ao 41,27%. Pero o que están pedindo os
técnicos e as técnicas é a atención aos novos perfis de exclusión social. Esas novas realidades de pobreza que temos perto de nós, desas, entre aspas, persoas normais que son excluídas socialmente, deses traballadores pobres que hoxe xa son eses novos perfis que forman parte das consecuencias da crise que vostedes causaron. Pero mesmo tamén, aparte destes novos perfis, nos piden os técnicos e os profesionais desta materia, efectivamente, que atendamos o que levamos pedindo dende a Alternativa Galega de Esquerda e o que leva denunciando o propio Valedor do Pobo, pois, os retrasos inxentes na tramitación da mesma. Din os informes públicos, mínimo de atención na comunidade autónoma, na Xunta, 6,5 meses e nos concellos mínimo 2,5 meses. Pero tamén nos fala dese trámite burocrático que fai casi imposible ou ralentiza a propia tramitación da Risga. Fala de documentación inxente, de unha densidade documental que é absolutamente innecesaria en moitos dos casos e que está impedindo xustamente a protección das persoas que, insistimos, durante 8 ou 9 meses están sin levarse un anaco de pan á boca. Esta é a realidade dos feitos, insisto, non é un organismo marxista-leninista, non que son informes técnicos. E tamén nos falan eses informes técnicos de que hai que cubrir esa outra parte que é a carencia orzamentaria unha vez que se tramita a propia Risga, porque hai moitas veces que sí que temos persoas que poden ou acceden á mesma, pero que efectivamente non teñen orzamento para a mesma. Nos parece que é unha cuestión sensata, é dicir, que pensamos que hoxe esta iniciativa vai ser aprobada co voto da maioría do grupo desta Cámara, que é o Partido Popular. Pero tamén nos gustaría que nesta iniciativa, como pedimos no punto cuarto, efectivamente se atendan as demandas que hai en materia de dependencia. Cuestións moi relevantes, non do ben que estamos a facer en Galicia frente ás medias do Estado, e é que, por exemplo, frente ao promedio estatal de gasto público que se sitúa no 104,49 euros, pois Galicia non chega aos 90 euros nin aos 89 euros, é dicir, que realmente temos tamén un diferencial negativo respecto das medias estatais. Nos gustaría saber por qué. Vostedes que son o goberno do social, que fan todo, que están pensando, se levantan todos os días nos pobres do mundo, pois nos gustaría que nos explique a voceira do Partido Popular por qué razón hai este diferencial negativo en relación ao resto das administracións públicas. Pero tamén hai datos máis que preocupantes, e é que a taxa de desatención na materia de dependencia deste país xa non está o bipartito. Cando vostedes daban berros e facían cousas tremendas frente ao malvado bipartito, agora xa non está, e a taxa de desatención se sitúa polos informes públicos no 41%. Pero tamén datos moi relevantes, e que temos unha lista de espera do 24% de persoas que precisan disto. Non vou falar de outras realidades que poderíamos falar, pero insistimos que na nosa moción pedimos actuacións urxentes nesta materia. E tamén, deixando para o final, quizáis por ser especialmente importante, é o que atinxe a desprotección social que temos no noso país. Como saben vostedes, temos 177.000 persoas que están en desemprego e non teñen nada de cobertura social. 177.000 persoas. Non chega nin a ratio de 1 de cada 3 persoas que estando en desemprego non teñen cobertura social. E o que lle pedimos nesta iniciativa é que xustamente actuemos como fan outras comunidades autónomas nesta materia. Non discutamos sobre a titularidade de competencias, actuemos, porque teñen dereitos, son seres humanos. E, por suposto, xa con escasez de tempo, efectivamente, actuemos na pobreza infantil. Supoño que isto que nos din todos os días, que se choran moitísimo cando ven os refugiados nenos e nenas sirios mortos nas praias, e aquí, bueno, dalles un ataque de solidaridade a todos vostedes. Supoño que agora van ser exemplares e van votar neste plan integral que pedimos para prever e paliar a situación de pobreza infantil que existe no século XXI neste país, nesta nación que se chama Galicia. Por tanto, como son cuestións de sentido común, non di nada tremendo a moción, é neutra e nos plantexamentos que fan, ademais máis está avalada cos informes técnicos, entendemos que este goberno, que ten unha extrema sensibilidade social, vai votar favorablemente. Respecto da pobreza na que nos situamos nos informes públicos, tamén temos máis de 667.000 persoas
pobres, bueno, pues actuemos, superan o 24%, da igual, ainda que manexen outros informes, os que queran, 20%, da igual, son seres humanos que teñen dereito, e o que lle pide a Alternativa Galega de Esquerda justamente é que actúen nestas persoas, insisto, que son seres humanos. Por tanto, se teñen a ver, a ben, dicir ou sinalar que van rectificar e mudar as súas políticas, pedimoslle, dende logo, que voten favorablemente a esta iniciativa. Insisto, datos públicos oficiais e non son de organismos revolucionarios, son de centros, entre aspas, neutros. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz.